Buena, buena, vais dos. O Taboada gañou o derbi na Medela fronte ao Antas por 2-0. Os de Emilio foron de menos a máis e acabaron sumando os 3 puntos que os sitúan cuartos na táboa. Foron dúas partes moi diferenciadas, unha primeira parte na que o equipo empezou ben, cunha presión alta, empezamos tendo un ritmo bastante alto de xogo, pero bueno, despois fomos diluindo un pouquiño no xogo, contaxiados tamén polo fútbol deles, que intentaban ralentizar ao máximo as xogadas, non? Sí que na segunda solo houve un equipo no campo, creo, que foi o noso, foi un dominio absoluto desde que empezou o minuto 1 hasta o 45, todo o tempo volcado no campo deles, o xogo equipo aí sí que estuvo moi ben, con moita máis mobilidade en ataque, que é o que lle recriminaba un pouquinho no descanso, estuveron ben na presión, roubando pelotas, chegouse moitas veces e creo que houve ocasións para marcar xa e haber resolto un pouquinho antes o partido, pero bueno, eles a verdade que estaban ben posicionados, non hai que sacar lles méritos, fixeron o seu partido e bueno, estuveron aí hasta casi o final, pois con opción de haberse levado algo. Na primeira metade viuse un clásico derbi cun Antas moi conservador no seu plantexamento, pero con perigo no ataque. O Antas arriba pois, ten perigo, con Guerra e con Costa, eso está clarísimo, eso xa o sabíamos nós, xa o falamos pola semana, que tínhamos que ter moito cuidado, porque en calquera momento podían che crear unha ocasión, e mesmo facer un gol. Nós creo que nese aspecto tuvemos controlados todo o tempo, sacando un par de veces, e bueno, eles está claro que estaban posicionados atrás, os laterales casi non pasaban do medio campo, intentando pois, non ter contras, e estar un poquinho replegados, e bueno, é máis difícil xogar un partido así, sobre todo porque nós intentamos entrar ca pelota controlada, e bueno, era o que lles decía no descanso, que tiñan que ter un poquinho máis de paciencia, sobre todo para intentar entrar con máis profundidade, con balos profundos polo medio e intentar desbordar por aí e poder chutar. Despois do descanso, os locais foron moi superiores, amosando moita posición do balón e numerosas opcións de chegadas á porta. E unha vez máis, tamén creo que acaba de destacar que se volveu demostrar a profundidade da plantilla este ano, como levo recalcando xa desde o inicio da mesma. Está claro que ao facer eses 4 cambios, 3 no inicio da segunda, expuso outro xa no minuto 15 da segunda parte, creo que lle deron ao equipo outra mordiente, outra velocidade, que claro, eles quizás acusaron un pouquinho eso de non ter tanta xente, nos nese aspecto pois estamos moi contentos e dando oportunidade a toda a plantilla, que é o que pretendemos.